Seguimos aquí en Santa Comba, en Gandarío Rubio, con Iván, con Iker e con Barney, a vaca frisoa máis bonita de Galicia. Así se decidiu no certame de Muimenta deste pasado fin de semana, certame da Federación Galega de Vacas Frisoa. Entendo que este é un animal moi especial, non sei se vos xa vos presentarades a este certame algunha vez. Sí, xa levamos desde 2018, van 8 anos xa competindo, tanto a nivel regional en Galicia como a nivel nacional. E esta é a primeira vez que gañades? Sí, a primeira vez que temos un galardón deste calibre. Os criadores sodes ti, Iván, e ti que sodes irmáns, entendedes, non? E quen lle puxo o nome de Barney? Pues sería un pouco entre os dous. Foi entre os dous? Porque iso de poñerlle Shakira e Chenoa as vacas, iso que foi algo que está desfasado ou que pasa? Algunha hai, algunha Shakira hai, algunha Chenoa tamén hai. Porque tendes moitas vacas. Pero entre todas tamén hai que poñer de todo, non? Cantas vacas podedes ter? Pois temos casi 500 cabezas ahora. E que o que se lle mira a unha vaca para que poida ser a máis bonita? Pois estamos falando dun concurso morfolóxico, o que se valora é a morfoloxía general do animal, todo en sí, xa que o animal ten que ser balanceado. É dicir, non vale un animal que teña un defecto grave en ninguna das súas partes, pois non é adecuado para isto. E a parte, despois, o que máis se destaca é a ubre. E a ubre, o que lle valoraron moito, e que ten esta ubre de especial? Pois mira, temos a ubre anterior, a parte anterior da ubre, que ten que estar o máis pegada e aderida ao abdomen, que é a forma ideal que pode ter unha ubre para aguantar moito tempo. E despois aquí na ubre posterior, o que fundamentalmente nos fixamos é na altura da ubre posterior e na anchura. Neste caso a vaca está agora recén muxida, pero xa se ve que ten unha altura que é moi alta e moi ancha. E iso que nos vai dar é capacidade para almacenar máis leite. Isto foi determinante para que o xurado escollese a Barney. Vamos falar un momentiño rapidamente, estamos próximos a acabar esta conexión. Iker, entendo que esta vaca necesita moitos cuidados, non? Sí, isto prácticamente hai que estar todo o día encima delas para que estean o mellor cuidadas posibles e cheguen a estas cousas. Pois o voso esforzo, os vosos cuidados acabaron con este premio. Barney, parabéns, Iker e Iván, tamén parabéns a vos, a vaca frisoa máis bonita de Galicia.